Boas noites, Londres. Antes de nada, permítanme... Acanle de urxencia. Eu, como a moitos de vostedes, agradezo a comodidade da rutina diaria, a seguridade do familiar, a tranquilidade da repetición. Mi madreña. Gozo delas tanto como a calquera. Pero neste espírito de conmemoración no que os sucesos importantes do pasado, de costumes asociados á morte de alguén ou á fin dunha loita terrible e sanguenta, son celebrados cun día festivo. Pensei que podíamos conmemorar este 5 de novembro, un día que tristemente xa ninguén lembra, roubándolle tempo á nosa vida para sentar e falarmos un pouco. Hai, lóxicamente, xente que non quere que falemos. Sospeito que nestes intres se están dando ordes por teléfono e que non van tardar en chegar a ordes armados. É o chanceler Sattler. Merda. Por qué? Porque, aínda que se pode usar a porra no canto da conversa, as palabras sempre conservan o seu poder. As palabras poden ter un significado e pros que as escoitan poden enunciar a verdade. E a verdade é que neste país está pasando algo moi grave. Deseñou na vostede, quería que fose infalible. Conéctase a todas as televisións de Londres. Hai crueldade, injustiza, intolerancia e opresión. E onde antes había liberdade para discrepar, pensar e expresar os pensamentos, agora hai censores e sistemas de vigilancia que coaccionan a nosa conformidade. Cámaras. Necesitamos cámaras. Como sucedeu isto? De quen é a culpa? Sen dúbida, hai unhas persoas máis responsables ca outras e van ter que responder por todo. Pero se somos sinceros, se buscamos un gran culpable, só temos que mirarnos no espello. Sei por que o fixestes, sei que tiñades medo. Quen non o tería? Guerra, terror, doenzas. Houbo unha miríade de problemas que conspiraron para corromper a vosa razón e roubaron volo sentido común. O medo controlouvos e, presos do pánico, recorrestes ao actual gran chanceler Adam Sattler. Prometeuvos orde, prometeuvos paz. O único que exixiu a cambio foi o voso consentimento silencioso e obediente. Inspector, están acabando. Onta noite intentei poñerlle fin a ese silencio. Onta noite destruín o barrio de Bailey para lembrarlle a este país o que está esquecido. Hai máis de 400 anos, un gran cidadán intentou gravar o 5 de novembro para sempre na nosa memoria. A súa meta era recordarlle ao mundo que xustiza, imparcialidade e liberdade son máis que palabras. Son un modo de ser. Xa que logo, se non vistes nada, se non sodes conscientes dos crimes deste goberno, suxírovos que non lle deades importancia ao 5 de novembro. Pero, se vede lo que eu vexo, se vos sentides como a min, e se buscade lo que eu busco, pídovos que me acompañedes doxe nun ano ata as portas do Parlamento, para, xuntos, darlles un 5 de novembro que non esquezan nunca xamais.